rematar, van subir a escena os nosos queridísimos alumnos e alumnas de cuarto de primaria, co seu Open Letras Galegas 2024. E iso que é? Un partido de tenis en galego? Sí, pero este é especial, porque de palabras en galego. Consiste en irse dicindo unha a outra palabras na nosa lingua. E benvidos á primeira edición do Grupo Palabras Galegas 2024. Hoxe celebramos nestas espectaculares instalacións as últimas jornadas do Gran Slam, unha actuación de moi alto. Damos paso á ronda final do encontro. Neste primeiro set abordaránse os animais. Que palabras sacarán na manga estes xogadores? Enfrentaránse o equipo azul contra o vermello. Un forte aplauso para os xogadores. Saltarico dice da persoa que non para quieta. Penso que a xogadora o que quería dicir era saltón. Punto de partida para o equipo vermello. Guau, como comeza esta jornada? O nivel dos equipos é moi alto. Imos comezar co segundo set, fenómenos atmosféricos. Vanse enfrentar o equipo branco contra o equipo negro e estou segura de que desfrutaredes de grandes xogadas. Un forte aplauso para os xogadores. Confusco momento do día entre o día e a noite na que a luz desaparece case por completo e as cousas percíbense como sombras. Punto de partida para o equipo negro. Increíble emoción a que se despida na pista. Os equipos están poñendo toda a carne en asador. Que palabras tan fermosas están saindo? Vagalumes, apoconcho, folempa, orballo... Preparademos que vai dar comezo ao terceiro set. Con que palabras nos sorprenderán? Enfrentaránse o equipo verde contra o amarelo. Adiante, xogadores! O toxo é un arbusto espiñento con espiñas verdes e flores amarelas do que existen varias especies en Galicia. Xa o sei, home, pero non vexas a que eu che coñezo. Punto de partida para o equipo verde.
Chegamos ao final do torneo cunha situación nunca vista. Nunca na historia do tenis todos os equipos gañaran nunha gran final. Os equipos dixeron palabras fermosas e non podemos elegir só un deles. Por ser unha situación tan extraordinaria, tomaránse medidas excepcionais e os 6 equipos compartirán a Copa Dourada das Letras Galegas. Un forte aplauso para estes campións! Pero sí, Parece que chegou ao fin. moitas grazas a todos e a todas por ter vindo. E moitísimas grazas a todo o lado de Carlos Casares por as súas actuacións. Foron espectaculares. Por a nosa banda, toca dicirvos adeus, xa que este foi o noso derradeiro final das letras no poli. Grazas, ata sempre.